Pois eu xogaba fútbol e de repente pois o adestrador deixounos a metade de temporada, tiña 9 anos, e coa miña familia pois decidimos a través dun amigo común pois probar sorte no balonmán, entón comecei a xogar pois iso, con 9 anos no Academia Octavio e, e a verdade é que dábaseme bastante mellor o balonmán que o fútbol. Penso que o cambio foi bastante positivo. Pois a verdade é que fíxeme adestrador nun campus, eu penso que tiña 19 anos, un campus de verán, cando Xavier Pascual estaba no Chapela, que creo recordar, e bueno, facían uns campus cons nenos no verán e invitoume a participar, e a partir de aí a verdade é que surxiu algo en min que gustoume moito e bueno, hasta o día de hoxe, non? Penso que a decisión de cambiar a pista polo banquiño pois foi boa, aunque estiven uns cuantos anos, hasta os 24, 25 anos, xogando e entrenando ao mesmo tempo, pero penso que a decisión de cambiar, a decisión de facerme adestrador, penso que foi positiva para min, porque como xogador tampouco era unha maravilla, non? Pois penso que, bueno, o peor momento quizáis o ano pasado en Colonia nas semifinais da Champions League, cando pois o Barda remontou os 7 goles na segunda metade, perdimos a oportunidade de xogar a final e de ser campións de Europa, pois penso que ese momento foi o máis duro que recordo na miña carreira deportiva como adestrador e o mellor penso que bastantes, non? Por exemplo, o Campeonato de España coa selección galega cadete en Almería en 2010, que fomos campeones de España. Penso que foi un moi bonito recordo e a miña experiencia na Bundesliga penso que como segundo adestrador penso que foi moi positiva tamén e teño moi bons recordos de xogar a mellor liga do mundo e bueno, poder participar en todo ese show que faise na Alemanha, non? Bueno, pois sobre todo a miña familia e tamén os meus amigos, non? Que están por aquí. Tamén pois, penso que a comida, non? Unha boa comida galega, regada con boviño galego, pois penso que é unha das cousas que máis se botan de menos, aunque por sorte podemos noutros lugares mercar este tipo de alimentos, pero como os fan aquí, a verdade é que boto moito de menos, non? Pero como principal punto que boto de menos é sobre todo os meus, a miña xente, non? Bueno, no seu momento non é que fora dura, foi unha decisión meditada e penso que é moi acertada porque estou contento coas cousas que foron pasando. O xa marche de Galicia fai case 8 anos e a verdade é que todo o que vivín nestes últimos 8 anos penso que fixeronme medrar moito como persoa, pero bueno, pois evidentemente hai outras cousas que botas de menos e que deixas de vivir aquí cos teus. Quen sabe, mellor nun futuro pois volto a Galicia, non? Pois como un xogador, pois me quedaríame con Olafur Stefansson, penso que como a súa condición de lateral dereito, que era a posición que eu xogaba, pois sempre me fixaba moito nas cousas que iba facendo, e a verdade é que era un dos meus ídolos de xuventude. E logo, na actualidade, pois penso que, por exemplo, Andy Smith pode ser o xogador que máis se admire, sobre todo na faceta ofensiva. Un adestrador, sempre digo que o meu mentor é Xavier Pascual, foi o que fixo despertar en min esta faceta como adestrador, esta paixón, e creo que seguramente sexa o adestrador que elexiría. E un clube, o Barça, non? Que é o meu actual clube, penso que pois, é un privilexio estar no mellor clube do mundo deportivo e bueno, na sección de balonmán que tantos títulos e tan bons xogadores ten, non? Bueno, penso que seguiría a miña carreira como enxeñeiro, que foi o que estudei, bueno, pois quen sabe, cando non poda dedicarme ao balonmán, pois quizás teña que voltar a esta disciplina, pero mentras poida dedicarme a miña paixón, que é o mundo do balonmán, o mundo de balonmán, pois seguirei, non? Bueno, pois penso que a miña comida favorita seguramente sexan os percebes ou o polvo á feira, son dúas comidas galegas bueno, que boto moito de menos, sobre todo os percebes, que hai moi poucos e moi caros noutras zonas.
A bebida favorita, pois calquer viño branco, pode ser galego, como tamén pode ser un viño branco alemán, que tamén gustame moito, pois penso que sería a miña bebida favorita, ben fresquiño, non? Como libro, pois quizás o Elemento de Ken Robinson ou Padre Rico, Padre Pobre de Kiyosaki, e penso que calquera dos dous son libros que me marcaron moito cando os lin. Unha película, quizáis En busca de la felicidad, que fixo Will Smith, unha película realmente desas que che fai pensar despois de vela uns días despois aínda. E unha canción, pois que a miña canción favorita sempre digo que Wonderwall, a canción de Oasis, e penso que é unha das cancións que sempre que grandes momentos na miña vida, pois coido de escoitala, non? Se son supersticioso, pois a verdade é que penso que non teño grandes supersticións, cando xogaba, pois quizáis sí, quizáis os primeiros anos meus como adestrador tamén, pero bueno, na actualidade a verdade é que non podo decir que sexa supersticioso, en absoluto, non? Bueno, pois como adestrador, penso que son un traballador nato, teño moita paixón polo que fago, penso que intento ser xusto cos meus xogadores e co meu staff, e, bueno, pois estou aprendendo pouco a pouco a delegar máis sobre todo, a mellorar partes da meu actividade como adestrador nos últimos tempos bueno, como persoa, pois penso que tamén eso, traballador responsable, quizáis disciplinado, sería unha das cousas que podría decir como definición da miña persoa, pero bueno, eso é sempre moi complicado de dicir, sería mellor quizáis que alguén o dixera por min, non? Pois penso que o meu soño actual pois, podería ser actuar como primeiro adestrador na Bundesliga alemana, pero bueno, penso que eu sempre pensei que o meu gran soño era poder dedicarme á miña paixón, poder ser adestrador profesional de balonmán, e estou cumprindo, levo xa uns cuantos aniños cumprindo, e para mí pois teño a sorte de non traballar como si, sino dedicar o meu tempo a miña paixón, non penso que é unha gran sorte. E nada máis, hasta aquí as preguntas, mando un forte saúdo a todo o balonmán galego, é un placer ver no lonxe como saen novos xogadores, novos adestradores, e xente xoven, e poder ver, por exemplo, este ano que o Cisne está tamén na Liga Sobal, co Cangas, que pouco a pouco hai máis equipos galegos tamén na prata, como este ano co Lalín, co Teucro, co Novas, e, bueno, desearlle toda a sorte do mundo, así como o Porriño e Guardés no apartado feminino. Penso que é un orgullo moi grande poder ser galego e vivir os éxitos dos xogadores e do balonmán galego dentro hoxe. Hasta logo a todos.